Se non me máis, non podría entendelo, porque son un pouco torpe de oído. Sabería dicirme canto que o vosso león? Si, os meus melóns son vos. Claro que teño melóns. Se quere, pode literarles todos que quere. No, 9 kilómetros tanto? Non pode ser. Si, esa é a miña muller. Anda, Rosalda, trae este home denuncia de melón. Ajá, así que este home quere ter relacións ca nosa cativa. Tanto gusto, señor. Así lle presentamos. Marita, Marita! Esta rapaza máis xorda que a min. Sente e agarde, que agora mesmo lle ven. Entonces, digo usted que quedan 9 kilómetros para os vosos leóns? Si, xo lle repito, a fragancia dos meus melóns é exquisita. Pero non debes, home, que aquí está Marita. Mira, filla, aquí tens o teu pretendente. Ai, mamá, tantas veces que che diga que non me doy ningún dente nin nada. Que non ten nada, e ti que sabes? O mellor resulta que é un artista. Mamá, por favor, para que necesito un dentista non teña enferma a boca. Xa sabes que a tua nai poucas veces se equivoca. Ha de ser artista ou algo así. E os melóns, muller? É o que eu lle digo. Ten que ter ilusións, e que se emocione. Si, se non lle das ningún, como queres que seleccione? E que ti xa sabes como esta rapaza. Quere saírse sempre coa súa. Mire, esta é a miña filla. Chámase Marita e ten un carácter un pouco delicado. Pero como que vai que ao lado? Se o seu marido dixo que quedaban 9 kilómetros máis ou menos. Pero que diste home dos morenos? Bueno, sí, xa que viviendo, pero de luz queda a ver jugada. Non, ainda non son señora. Ni siquiera sei se vou camiño. Eu non pretendo que vostede seja divino. Limitei-me a facelo saber que non estou solteira. E como xa ve, xa son unha muller feita. Xa entendo. Chegando a Ribeira, colle dereita, e aí, o paso. Os meus melóns. Claro que si, asegúrlle que son bons. Farei para as almorzos, que sei. Sí, xa me xo repata. Chegando a Ribeira, colle dereita. Non digo que vostede non queira a rapaza, pero conviría que fose fixando data. Pois moitas gracias a outra. Perdón, xa me xita, xa foi molesta. Oia, como que a miña filla é unha besta, iso será vostede atrevido. Pero ten razóns para irse. Non ia esperar ata mañá que lle puxise os melóns. Non e non, xamais consentirei que a miña filla teña relacións con semellante xente. Pero, muller, non lle venes máis. Que xa se foi, xa non te escoita. Se lle desexes antes os melóns, levaría o seu casa. Ai, que bo és, papá. Oes, mamá, di que esta noite nos levará ao teatro a ver alguna comedia. Ai, é verdade, xa esquecera que tiña que traducirte unha medio ao teu pai. Sabes onde deixei a azul? Que bonito título, a comedia do Barba Azul. Que contenta estou, mamaíña, iso sí. Antes, deixa que merende. É o que lle digo sempre ao teu pai, que como a familia ninguén te comprende. E o día que non nos entendamos, esta casa será un inferno. Perdón. Me emocioné.